Pouco a pouco, arte de pescar e de ferir. Aquí teñen o zamoriñeiro. Unha réplica do o calor. Que en Oqueiras tamén. Arturo Loureiro, que fixe un barco novo e o teñen. É un barco novo feito coa feitura do zamoriñeiro. E aí teñen unha das maravillas que se inventou no norte de Galicia, o bote de Ribadeo. O bote de Ribadeo, aí o teñen, para ver un pouco bien, isto é Sensat, isto é... Isto é en Ferrol, isto é en Ferrol, pero este barco está en Sal. Actualmente, o Alivante. O Enredes é en Sal. E o bote de Ribadeo é un bote moi curioso, unha preciosidade, que o puxo de moda, miren por donde recordarán ao que foi presidente do gobierno don Leopoldo Carlos Otero, que vivía veraneado en Ribadeo, entón navegaba no bote deste e se puxo de moda. Que pasa? Que o bote tradicional de Ribadeo, que non sei se metín algún aquí, non. Non sei se metín algún aquí, non. O bote tradicional de Ribadeo non tiña tanta vela. Era un bote, porque ten en conta un elemento que a veces a xente que non está metida nestas cousas non se dá de conta. Un tractor corre pouco, verdad? Un tractor corre pouco porque é unha forma de traballo. A pesar de que pode haber carreiras de tractores, claro. Pero o que interesa é que cabe en profundidade. Bueno. Canto máis vela teño unha embarcación, máis corre. Pero se vou pescar, que non teño tempo a andar termando da vela a vez, para que non por isto unha carreira de velocidade. Non sei se me entendo, non? Entón, claro, as velas, os barcos de traballo e a gas, a imaxe que temos moitos de nós, que son os grandes veleiros atravesando os mares, barcos de tres palos, eran pequenas, velas pequenas, que non está, porque eran velas de traballo, entende, non? A vela grandísima aparece cando pasamos a unha actividade deportiva e unha actividade de lecer, que queremos velocidade, eh? Bien. Entón, a bota de Ribadeo transformaron, a bota de Ribadeo, meteron de cada mes vela, miren aquí que se ve, eso ven aí enrollado, que a vela, que ven que sobrepasa ampliamente a verga, sobrepasa ampliamente a longitude da esbola do arco. E non xes vou explicar detallitos técnicos porque non paga pena, fíxense si, unha cosa moi típica, se non decías antigas, que esta proa tan recta, se non me conta, unha proa moi recta. Aquí ven o que navegar, ven así. Isto é un veciño meu, que ten un bote de media construcción, tamén é Ferrol, o Maite, moi ben aparellado, con a vela, e, por certo, así que vai a bordo un cuñado del que era moi forte que nunca subira un barco. Que iba totalmente, nunca subira un barco. E que iba total, contou con Roberto, este rapaz chamoso Roberto Santos, que é un experto, que agora está restaurando unha outra embarcación, gran... este rapaz fixo, é curioso, fixo peritaxe agrícola e é profesor de dibuixo no Instituto Politécnico de Ferrol, que se dedica, a parte disso, a mallar barcos. Vai ver o que sería un bote de media construcción navegando. E agora vamos pasar a outro dos reis. Mire, antes destacabanes, cando vimos aquella diapositiva que era Quilmas, en Carnota, que se fixera na popa dun avión a chalana e ao lado había un bote co popa como redondeada. Aquí teñen isto. Isto, xenéricamente, a xente echaba unha trainera, unha buceta, en fin, que se despoide ocorrer. Miren que o elemento fundamental que ten é que caracteriza as embarcacións de Fister de cara ao norte, pero cara ao norte, isto é dicindo, hasta que chegue o País Vasco francés, para entendernos, a Iparralde, e as eslolas diferenciadas e as popas redondas. Unha popa que cerra sobre si mesma, ven aí perfectamente, non? Bien. Vamos ver, isto é un normalísimo, vai, vale, son os botes de traballo. Isto foi un Malvic. Ben, no? Un bote de traballo, normal, un relación de traballo, un motor de nomar, ben a popa, non? O sea, o que vamos chamar lancha, lancha, a lancha. Pero claro, a palabra lancha, para mí, era a lancha de pasas. Pero tamén as lanchas eran as que tiñan amarrados ao pé da miña casa que iban ao mar. Iban ao mar, iban todo, non entende, que iban a pescar, non? Lancha. No sistema de pesca de repartir os beneficios tradicionais, que é un elemento a ter en conta tamén, no mar, repartías a parte. Aí vamos a un xerro, o armador levaba unha parte, se o armador era tamén un outro, levaba dúas partes, cada mariñero levaba media parte, e deixabase unha media parte, unha parte para a lancha. A lancha tiña deterioro, había que comprar a parella, non? É a lancha, por outro nome, a lancha, non? A lancha. Xa no sur de Galicia, chamalle barco.
Tamén unha gran diferencia. Curiosamente, as embarcacións que facían, que siguen facendo o transporte, Vigo Cangas, Vigo Moañas, son os barcos, entende? Non? Os vapores. Oye, vapores, claro, porque a xente recorda que era o vapor aí, non? En cambio, a sección a travesía Mera Coruña, ou Mugardos Ferrol, ou Perdido Ferrol, ou Acabara Ferrol, ou Santa Cruz, o que era, era as lanchas. Varía, na ría de Noia, a palabra preciosa chamaba yo carreto. Dices, coño, que bonito, claro, porque carretaba a xente. Non te conta, non? Tamén, outras zonas chamalle a lancha da xente. Pero vamos, a lancha, se dan de conta, non? Vamos tomar lancha, unha lancha moi normal. Vayan vendo, vou despedir unha serie das seguidas, porque probablemente se teñen ido a Cedeira, a Cariño, a Ribeira, a Fisterra Centro, que teñen a Rito. Xa está máis larga, claro. Lancha de conta, non? Pero en todas elas, aparte de un fenómeno moi curioso, dáse de conta como predomina o encarnado, o azul e o branco, e como hai unha que tenga bandeira galega. Fíxense a simetría. Hai unha proa, unha popa e un corpo retángulo. Vamos a ver máis adiante de unha maneira moi clara. Non? Entón son as lanchas de popa redonda, co a proa e a popa moi lanzada, o sea, moi que sabe moito. Nótase moito nesta en concreto, ben, non? Como a popa e a proa levantan moito, que hai un fenómeno moi curioso, que se van colhendo toda a cornisa cantábrica, eu estudei na semana pasada en Romeo, non teñen cabida. Estábamos un pouquinho meixón mirándole, e dixemos, que curioso, non? E dixen, joder, estos son vascos, e penso, mente, que non se mojan con isto. Entendete? E que curiosísimo, porque nos dimos conta os dous de que ti miras aquí, ves, o porto de Cedeira, coño, ves, estes barcos, isto non é Cedeira, pero de igual, e teñen cabida. Vas a Bermeo, están todas aí, ta, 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 e non tienen cabina, os oyes por Dios. Non te metes. O digo de coña, pero vamos, foi un, o comentabas un fillo que vais a outro día, ¿no? Aquí tenen cabina. Porque aquí somos máis inteligentes, menos chulos, pero máis inteligentes. E nos acatarramos menos. Venga, a cabina. E aquí o tenen xa, cando pasamos a barcos do outro porto, ¿no? Barcos máis grandes. Este é unha desgracia, este barco foi regalado polo armador e teñe outro problema grave. Que pasa para cando o armador se quere desfacer dun barco? Que opción se dá a esa situación? Dale, regalártelo a unha institución sin mani, sin ánimo de lucro. Fondealo nunha rotonda, nunha carretera, e segunda opción, ou que ven chegando a Ares, ou cortalo, xarralo pola mitad. E que se non fai ninguna desas tres cousas, non lle dá ningún tipo de subvención de axuda para un barco novo. Este en concreto, Mamaco, este foi regalado ao Concello de Viveiro polo armador, amarrou unha lía, e hasta en cambio, este, a mellor o coñece porque é un buque museo, que é en Burela, un antigo monitero, ou non me acordo se é Virgen del Carmen ou algo así, vale, este. Este pasou igual, este foi donado polo armador, o Concello de Viveiro amarrou, ten amarrado ali, e o ten como buque museo. Que impresiona moito, sobre todo a xente moi nova, cando os metes no rancho de proa, o rancho, a xente que xa Marina conocerá a palabra tamén, era o dormitorio común. Non? E cando xente había aquí? 14, hostia. Un espacio como este, xa. Aí teñen un uso, non? E agora pasamos, ben, aquí teñen estes cascos redondos un detrás de outro. E agora pasamos a traineira. Mire, aí teñen unha traineira repostada. A traineira cantábrica. A traineira foi meu colonizando dende o País Vasco, Español e Francés, me da igual que era aquí, no paso do século XIX ao século XX, que traía un novo sistema de pesca que unha medida estándar, 13 metros de eslora, o barco, era unha rede de xaleto, se o copo, unha rede con unha corda para zorar. Entón, que aquí andábamos xa. Entón, máis lixeira que as lanchas que acabamos de ver, danse de conta que esta mesma que unha réplica que fixeron do obradoiro do mar de Vigo, está aí, está difundeada en Bouzas, este, non? Danse de conta que é máis lixeira que estas, perdón, que vai tan atrás, se acorda que esta outra é moito máis lixeira, moito máis mariñeira, prevista para navegar a vela ou a remo, que non está, navegando a idea que tenes de visto regatas de traineras en un patrón que vai con un remo en popa, non?
Bueno, eso es cuando van a ver a Bay Continuo, como en fallos casi siempre, ¿no? O sin nada, vamos a ver otro aquí, ¿no? Muy eficaz, con muy poca manga, o sea, muy poco ancho, una manga muy regular de prueba popa, popa muy recorrida, ven que levanta muy poco en prueba. En cambio, a galega, como van a ver ahora, mucho más robusta, fíjense, mucho más robusta, mucho más fuerte, ¿no? Como ven, ¿no? A mí me chamou sempre moita atención desta foto que saindo da ría de Ferrol a toda marcha, non sei por qué esta supoño que cae de outra parada cae porque é se move sempre moita atención, ¿no? Miren aquí ven a robustez que lles decía teñen un estado patrón deitado, armador deitado aí encima do aparello, ¿no? Na parte trasella, ¿no? Aquí ten isto que entrando a toda vela, de feito utilizámola como portada para este último número da revista Galicia. Entrando, non sabemos en que ano, entrando a toda vela en Coruña. E ora, o que coñeceramos de letra hilera, e eu ponho isto con moita fachenda por estar onde estamos, será este uso, o uso deportivo. Isto é a trilera de Perillo, cando quedaron terceros en la concha e campeos de España. Nunca recordo que era. É a trilera de Perillo. Fíxense que diferencia de barco. Foi a última vez que se utilizou en regatas importantes para a venta de Madrid, los asuntos de Gina. A última vez. Aí teñen a trilera. Esta outra cosa, esta buceta. É unha palabra moi mítica, buceta. Esta é unha foto sacada, non sei onde encontrei, da ría de Ferrol, esta onde está pescando con ese aparello que chama o medio mundo. O medio mundo. Fíxense que ten a embarcación, ten corredores, unha manga moi regular. A moita xente do interior dice, como carallo non daba agua? Joder, por esta rede. Claro, entón, é un cedazo. Unha pereira, perdí esa agua, non? E canto tempo me queda? Canto tempo me queda? Un cuarto de hora. Un cuarto de hora. Aquí ten outra buceta, cabeza e menos. Fíxense que ten unha forma moi semellante a anterior, aquí teñe outra, aquí teñe outra, aquí teñe outra. Ven que corresponde máis ou menos a ese tipo que metí no mesmo paquete, entre guineras, anchas e lucetas. A simetría da que lles falaba. Impecable, non? Ven. Ven.